Ola, imos facer unha viaxe. Antes de nada, por favor, persoal técnico, se podes baixar un chisco a luz. Grazas. Agora, gustaríanos que todas e todos vos pechedes os ollos. Xa sentides o mar. Pechade os ollos. Sen abrir os ollos, mirade a vosa esquerda. Vistes que sargos acaban de pasar? Xa estamos chegando. Amarrade ben a chalana, baixade con cuidado e moi amodiño abride os ollos. Benvides a Illa Bufarda. Nós somos a Bela, Pilar e Adriana. Somos, de momento, as únicas habitantes humanas deste territorio e xa medrou nun 50% no 2019 coa chegada de Pilar. Mais, malia este aumento, a densidade demográfica deste territorio vai diminuindo. É un dato curioso, verdade? É que este territorio vai medrando cos proxectos que desenvolvemos, ben sexan de audiovisual, de animación, de fotografía, de deseño, de comunicación. E seguro que xa vos fixastes naquel monte de ali. Fixastesvos? Ninguén está mirando, Víchelo? É a Escola da Illa. É o único monte nómade do mundo que vai alá onde nos chaman. É que tamén gañou altura coas formacións que impartimos vinculando os procesos creativos con temáticas de interese social. A verdade é que isto agora xa se ve algo frondoso, pero os inicios foron áridos e difíciles. A Illa Bufarda emerxeu no 2012. Daquela, na península, non sei se lembrades, pero estabades en plena crise económica. E, ademais, comezaba o discurso este falso pro-emprendemento. O que máis nos axudou naquela altura para chegar ata o día de hoxe foi mirar pola bufarda, ser teimudas, traballar día a día e facer rede. É que neste 2024, pois, por fin nos constituímos como cooperativa, porque a flora desta illa o que mellor lle senta é a economía social. Aquí temos plantas que teñen unhas raíces tan fondas que nos ancoran co centro da terra. E tamén tecen redes con outros proxectos cuns valores e unha filosofía similares aos nosos, e tamén con outras empresas audiovisuais gracias ás asociacións do sector. As especies vexetais deste territorio precisan moitos cuidados. Son galegofalantes, feministas, teñen consciencia de clase, son ecoloxistas, e nós aprendemos constantemente delas. Intentamos poñer as nosas vidas no centro e tamén, pois, ser coherentes na medida posible no noso día a día. Ás veces teñen chegado á illa premios que son como fertilizantes para o noso territorio. Por exemplo, o ano pasado, o Concello de Santiago de Compostela, onde estabades antes de chegar á Illa Bufarda, concedeunos o Premio Excelencia Empresarial, que xa nos pon así cara de fachenda. E no 2017, ese mesmo Concello, coa Cámara de Comercio, concedeunos o Premio Manuel Beiras, polo uso continuado do galego no ámbito empresarial. É que nós, a verdade, é que o galego usámolo sempre, en todos os ámbitos. É a lingua oficial da Illa Bufarda e tamén das nosas vidas. Porque en que imos crear se soñamos en galego? Nolas tres somos a fauna autóctona desta illa, pero tranquilas que non estamos soas. Ao noso peirao van chegando especies moi diversas, asociacións, ONGs, empresas privadas, públicas, tamén outras cooperativas. E grazas a esta diversidade é que podemos seguir creando proxectos, experimentando novas narrativas e, sobre todo, seguir aprendendo de temáticas case que aleatorias, non? E que se puiderades asomarvos calquer día pola bufarda, poderíamos estar facendo un documental en galego para a Universidade de Oxford ou facendo unha serie con xente moza que transita cara ao galego. Ou mesmo inventando memes para favorecer que aumente a matrícula de portugués no bacharelato. E é que aquí somos moi afortunadas
porque tivemos a sorte de traballar moitas veces en proxectos ligados á lingua e á literatura, e, en consecuencia, á identidade, non? Youtubeiras, a Lingua, Real Academia Galega, docentes de portugués na Galiza, Asociación Galega da Lingua, Asociación Galega de Editoras, Apego, Hora Galega, a TVG, non, a TVG non, non. Pero todas as outras sí que confiaron en nós, na nosa creatividade, e deronnos a oportunidade de mellorar o noso galego día a día. Por iso que toquei a TVG non. Se seguides asomados pola bufarda, pois ao mellor xa non estamos facendo todas aquelas cousas que dixen e estamos debatendo se posproducimos ou postproducimos, se un verbo é transitivo ou non o é, ou se unha frase feita é castelá ou é de aquí. E que cada proxecto que chega a Illa Bufarda queremos dotalo, e así o intentamos, da calidade lingüística que lle corresponde. Negro Púrpura, que é un dos nosos últimos filmes, como xa dixo María, axudounos a constatar dúas cousas. Unha é que temos unha riqueza lingüística incrible no país, porque durante o proceso de investigación, elas recolleron ata case 30 nomes para nomear un único fungo, que é o fungo que é protagonista da película. E ademais tamén constatamos de que co galego podemos chegar onde queiramos, porque Negro Púrpura proxectouse en Dublín ou en Londres, ou abriu liñas de investigación en Baltimore ou no CSIC. E que eu creo que isto é porque o galego nos axuda a contarnos dende un nós, dende un aquí que nos diferencia, de facernos únicas, pero que nos diferencia de darnos prestixio, non? E isto está acontecendo en todo o audiovisual que se está a facer aquí en galego, como o Corno de Jaione Camborda, o Que arde de Oliver Laxe, Dogs de Andrés Goteira, Matria de Álvaro Gago ou As neves de Sonia Méndez, non? Todas elas son referentes, pero tamén son referentes aquelas que abriron camiño, Chano Piñeiro, o Equipo Lupa ou Margarita Ledo. Pero tamén son referentes todas aquelas persoas creadoras de contido que están a espallar o galego pola rede e que son o futuro. E é que o galego a nós abriu-nos portas, pero abriu-nos portas de casas, porque pudemos entrar, pois eso, en fogares, a gravar a persoas, a historias, e así, pois, gravar filmes, porque o galego nos aproxima. A veces nos aproxima moito e rematamos tomando café, biscoito, pan, arredor dunha mesa, non? E iso axúdanos a tecer unha comunidade que vai máis alá dos proxectos. E é que o galego ten ese xeito, ese código común que nos fai ser de casa allea a ser da casa. E en todo este proceso, a escoita é unha ferramenta que nós tamén temos como, ímola entrenando, non? Porque nos axuda a aprender, nos axuda a alimentar a curiosidade e tamén a seguir co fío da transmisión de saberes. E non sei se aínda neste punto sodes quen de sentilo mar. Ben, pois imos facer un pequeno xogo con vos. Queremos que por un momento vos imaginedes que sodes editores e editoras de vídeo e que tedes que editar unha nova pois sobre a seca do verán e o risco inminente de incendio. Imaginadevos que nova é, aí vai haber unhas testemunhas, non? Hai unha persoa que fala do tanto que súa durante todo o día, outra testemuña que fala de que lle custa conciliar o sono, e chegando cara ao final, a xornalista, cunha voz en off, pois vai dando peche a esa nova. E aí vos sodes os responsables e responsables de editar esa nova. E tedes dúas opcións. Por un lado, imaxes de soutos e, por outro lado, imaxes de eucaliptais. E tedes que elixir. Obviamente, a escolla non é para nada inocente, non? E é que esta reflexión queríamos vola deixar aí porque ten moito que ver co que vos imos falar agora. E é menos inocente aínda se despois desa nova pois ve un anuncio de Ence, non? Na nosa profesión, no ámbito da comunicación e do audiovisual, sí que é certo que non temos a responsabilidade que ten unha persoa que está día a día pois facendo intervencións a corazón aberto, obviamente, pero sí que temos que ter en conta pois que os contidos que creamos impactan uns máis, outros menos, pero sí que impactan a hora de interpretar o mundo, de interpretar a actualidade e tamén de
bueno, pois de interpretar aqueles problemas que temos no noso día a día e onde están as responsabilidades, non? Ata a noticia máis anódina, non? Como podería ser pois a festa do cogomelo de Ordes, cando a programan está aí por algo e non está outro contido nese lugar, non? Ou contannola con esas palabras e non con outras. O que vos queremos contar con todo isto é que todo está peneirado, todo está procesado. Bueno, nos no noso día a día na Illa Bufarda, pois é o que facemos tamén, peneiramos imaxes. E o certo é que moitas veces, cando estamos traballando diante do noso ordenador, editando pezas audiovisuais, somos moi conscientes de que temos un pequeno poder e unha capacidade, non? Que a veces con o simple feito de mudar unha música, de cambiar a orde dos planos ou de meter un pequeno efecto sonoro, fai que cambie radicalmente o que queremos contar, a emoción que queremos espertar e a lógica do que estamos contando. Entón, como somos conscientes diso, pois tamén nos parece de recibo, sendo conscientes diso, ter esa responsabilidade creadora, non? Porque, ao fin e ao cabo, non só entretemos, senón que tamén informamos, divulgamos, e, a fin de contas, pois o que decía tamén María e Pili, non? Creamos identidades e, de alguna forma, pois xeramos imaginarios posibles. Ben, pois esa responsabilidade creadora que temos dende o guión ata, me atrevería a decir, a postproducción, para nós tamén é extensible á lingua, por suposto. Para nós é profesionalidade e calidade atender a lingua. E non pode ser de outra forma. E ao igual que queremos mellorar, por exemplo, cuestións técnicas da resolución dos nosos vídeos, ou hai pouco pois melloramos a cámara que temos porque a outra xa estaba un pouco desfasada, pois para nós a lingua tamén pasa por ese criterio de calidade. E preguntarédevos neste punto pois que é o que facemos, como traballamos a lingua día a día. Pois, bueno, facemos o que podemos, evidentemente, pero o máis importante para nós é dedicarlle tempo. É tempo real, tempo de reloxo, de revisar textos, de consultar dúbidas, de revisar con profesionais da lingua, e iso moitas veces tamén se traduce en tomas, en tempo de rodaxe. Pois se ese O quedou pechado e tiña que ser aberto, hai que repetir hasta que quede ben, non? E logo tamén pasa por facer boas escollas, porque cando temos que escoller unha voz en off, ou alguén ten que interpretar, ou hai algunha interpretación nas nosas pezas audiovisuais, nós aí escollemos, e para nós a fonética e a calidade lingüística é un criterio fundamental. Crédenos que non é tarefa nada fácil. E, de feito, dende aquí queríamos facer o chamamento de que queremos moitos máis Enes Velares no noso audiovisual galego. E logo tamén nos gusta pois visibilizar a diversidade lingüística que temos. E que na illa, a verdade é que non nos gusta o galego uniformado, gustanos o galego de calidade, e ás veces detectamos que esas dúas cousas se confunden. E logo, como non, botamos man dos subtítulos sempre que podemos. Ademais, agora mesmo xa estamos moi afeitas a consumir produtos audiovisuais con subtítulos, e sempre fan as nosas pezas audiovisuais pois universais e accesibles. E ben, nun contexto político nefasto para o galego, que xa todos coñecemos, a única certeza é que temos que coidar a fauna, coidar a flora e coidar a lingua, e perseverar todos os días polos nosos dereitos lingüísticos. E hai un lema que utilizamos cando comezamos nesta Illa Bufarda, aló polo 2012, que cremos que é moi acaído para dar peche a esta conversa, e que fagades todos vós a esta frase, que é: as que moito han soprar, o lume prenden. Moitísimas gracias.